O Executivo local divide as melloras en 5 liñas de actuación. A primeira delas arrancará a vindeira semana. Trátase do saneamento en Casalderrique, na parroquia de San Clemente, con orzamento de 170.000 euros. É a primeira fase. Está xa redactado o proxecto para a segunda fase, que deixaría Casalderrique feito, e tamén está feito o proxecto para o Fieitoso, que se vai executar a continuación, dado que os vamos a incluir este ano no Plan Concellos, non? Tamén se vai cubrir a grada do campo de fútbol municipal. Para este proxecto, que tamén comezará axiña, o goberno local destinará 42.000 euros. Outra das actuacións prevista é a instalación dunha nova área de xogos infantil en Parque Xardín, despois de que un acto vandálico queimase varios dos elementos das actuais instalacións. A este proxecto hai que sumar outras 2 actuacións en parques infantís. Ao longo do ano 18 se vai a facer tamén no parque infantil da Tafona. E tamén moi en breve, tamén con financiación xa conquerida, temos un parque infantil en Cardín, co cual, bueno, lle damos un golpiño aos parques infantiles que estábamos necesitados, estábamos quedándonos un poquinho por detrás. A Casa do Concello tamén sufrirá reformas. Instalaránse novas fiestras para solucionar os problemas de illamento, repintaránse varias estancias e tamén se vai adquirir novo mobiliario. A isto hai que engadir o asfaltado de varios camiños das parroquias de Saiar, San Andrés e Arcos da Condesa. Todos estes proxectos, máis a reforma das rúas Loureiros e Pozas, suman un investimento total d'1 millón de euros. A reforma destas 2 rúas, por certo, encara xa a súa recta final. Segundo o rexedor, se o tempo acompaña, a mediados da vindeira semana estas 2 actuacións deberían quedar xa rematadas.